As xornadas de hoxe, que comezan con esta exposición, que xa todos, bueno, pues, podestes ver a cronoloxía da vida dos campañeiros, esa longa vida musical que nos levaron a ter en Vilagarcía un dos grupos de música tradicional máis importantes de Galicia. Non é cousa pequena e había que celebralo. No 82 se fixo con eles en vida unha homenaxe, se fixo un acto moi bonito, moi importante, con unha repercusión tremenda no seu momento, nos anos 80, e ora xa sin eles, pois, estamos aquí os seus familiares, hai moita xente do Sisto, aquí moita os seus fillos, algúns dos sobrinos nietos, moitísima xente que os garda na súa memoria, pero unha memoria non só familiar, sino tamén colectiva, de comunidade, pola repercusión que tuvo pois o seu legado. O seu legado é o que quedamos, o que temos, esos discos que se gravaron, esas cancións, esas composicións propias que tiñan os campañeiros. E pola miña parte, pois quero agradecerle á Asociación de Gaiteiros de Galicia o traballo inmenso que levan facendo, polo que me comentaba algún dos seus compañeros, xa un ano. Así que nada, disfruten da exposición, as conferencias arrancan tamén dentro dun ratiño, haberá unha mesa redonda. Esperemos que pola tarde o tempo nos permita poder salir a facer ese pasacalles que estaba previsto. Creo que sí que así vai a ser, porque dan unha pequena melloría pola tarde. E despois o gran concerto no Salón García ás 7 da tarde. Así que nada, que a música tradicional a temos que coidar, a nosas raíces, os nosos costumes. Se non os que estamos aquí agora non as coidamos, pois ninguén non a de facer. Sei que todos os que estades aquí os estades a facer máis. Así que moitísimas gracias. E paso a palabra a Lucía. Porque nós creemos firmemente, o BNG cree firmemente en que temos que abrirnos ao mundo partindo do que somos. Entón, tamén ao goberno de acceder e de acoller pois, esta proposta nosa da man da asociación e que esperamos que non se quede aquí, que teña continuidade e que este tipo de actividades bueno, pois, se manteñan no tempo e bueno, poñen en valor, lóxicamente, o que somos e o que esperemos que sigamos sendo. Bueno, pois, nada, que por fin, dicía onte a noite a Pedro que por fin nos chegara o día, que desde que, bueno, un día nunha reunión tuvemos aí a idea de facer algo nestas terras do Salnés, que son cuna de gaiteiros de toda a vida. Daí saliu a idea do proxecto, saliu a idea de empezar por dos moitos grupos que hai aquí. Coidamos como enxeñeiro que son os campaneiros, saliu a idea de empezar por aí, de facer unha homenaxe, hubo moito traballo polo medio. Despois, agradecer primeiro a Lucía e a Xavier Ríos que nos acolleron a idea, que a trasladaron ao Concello. Agradecer ao Concello que haya acollido sin poñer ningún impedimento e agradecer tamén a todos os grupos que viñestes, que vides hoxe a tocar, a toda a xente que colaborou cedendo material, montando a exposición, deixando instrumentos, familiares, amigos, os poñentes que veñen a facer o relatorio e colaborar na mesa redonda, a Xaquín, a Carlos Rey, a Cándido Meixide, a Pedro Ferreirós, seguramente se me olvida alguén. Agradecerle tamén a él é moi humilde e moi de non aparecer, foto non quero saber nada do público, pero leva un ano peleando por isto. Pedro Magariños, dos Mecos, non sei onde estás, pero
sin el non sería posible. É a labor de moita xente, é a labor de institucións, é a labor de, como os digo, de xente, de grupos, pero leva un ano prácticamente sin dormir para poder estar hoxe aquí, e eu, sinceramente, non é a Asociación de Gaiteiros, sino o propio, pero